Non vos quixerdes, que imos contar cun tempiño extra esta tarde para poder dar resposta a ese milleiro de comunicacións que nos chegaron vía WhatsApp, sobre todo. Que tal, Luz Cachousa, como estás? Hola, que tal? Moi boas tardes. Moi Que boas gustazo tardes. terte por aquí todos os xoves e abrir de par en par este tempo de consulta tan agradecido. Mi madriña, cantos WhatsApps temos por aí? Imos ir dando saída a todos eles e a ver se atopamos resposta para a maior parte, senón, pois sempre nos van quedando para sempre vamos acumulando, non hai problema, nunca ducan. Pois imos comezar, porque xa ten por aquí Maite as que quedaron sen resposta a próxima semana, coas que podemos ir agora mesmo. Pois mira, a primeira que imos a tallar hoxe, mira, vi aquí, é a mesma ointe que xa falamos, creo, con ela Alguna vez? do kéfir, te acordas? Sí. E di, que podería facer se o kéfir me corta o leite? Levo así 2 semanas case e ata parece que os nódulos están algo rosas. Gracias ao programa e sobre todo a Luz. Muchísimas gracias. A ver, non ten por que ser a mesma, non sei se puso o nome ou así, pero sobre kéfir tamén me chegan moitísimas cuestións. Como é unha cousa que fago moi a menudo no canal, pois a xente ten moitas dudas, é normal, Vamos a recordar que o kéfir é unha bebida probiótica fermentada que ten organismos vivos en dentro, que se chaman nódulos. Estes nódulos alimentanse do azucre do leite, ou sea, da lactosa, e polo cal un kéfir ben fermentado non ten lactosa, é tolerado por xente intolerante á lactosa. Que pasa? Que ao ser un bicho vivo, bueno, non é unha comunidade de fungos, bacterias e levaduras que viven en simbiosis entre elas e forman como pequenos orgánulos blancos. Que pasa? Que como están vivos van crecendo, pouco a pouco van crecendo. E o que pasa é que moita xente, como consume pois 200 mililitros, por exemplo, de kéfir diario, é iso o que pon a fermentar. Pouco a pouco os nódulos van crecendo, e o que necesitan é ou máis cantidad de leite, ou menos tempo de fermentado, ou que quites a maioría dos nódulos. Porque senón, a relación entre cantidad de nódulos, cantidad de leite e tempo de fermentado desequilíbrase, e iso é o que fai que se corte o kéfir. Non pasa nada, o sea, non ten nada malo, simplemente é que se vai a separar o suero de kéfir do kéfir sólido. Con batelo estaría xa... Que iso é o que di ela que corta o leite. Córtase, pero... Sepárase. Ten tanto fermento encima que o que fai é separarse. Entón, o que hai que facer? Retirar a mitad dos nódulos ou aumentar a cantidade de leite, ou senón, en menos tempo de fermentado. Pero, bueno, eu recomendo que quite cantidad de nódulos e que aumente a cantidad de leite. Están rosas, que facemos? Están rosas, non hai problema. Están rosas porque ten demasiado fermento. O problema sería se o kéfir, por exemplo, se nos pon de color castaño, aí pode haber un problema xa de que estean dañados, ou azul, porque un azul verdoso parece que é sorprendente, pero é unha característica do leite cando fermenta. É moi pouco común, pero sí que é normal, non é unha cousa, non pasa nada malo. O proceso sería colar os nódulos, puñelos en un leite, de novo a fermentar, desbotalo e no seguinte pois só teríamos outra vez activo para seguir consumindo habitualmente. Moi ben, temos unha segunda cuestión. Son Mari. Pregunto sobre a maceira con este fungo, voucho enseñar despois, que está moi avanzado. Crees que poderéis salvala ou terei que cortar polo san? E aí están as fotos. E aí son as fotos que... Fotos en branco e negro, pero que llevan... No, sí, pero, bueno, é que é moi evidente, o sea, é un chancro, é un fungo que reprodúcese máis na primavera. Por que na primavera? Porque como calquera hongo necesita humedad e unha temperatura superior, pois non sei, a 12, 13, dependendo do hongo, bueno, pero claro, na primavera darse esas características perfectamente. Entón, é unha enfermedade fungicida que non vai a ser capaz de frenar porque ten unha, o sea, para explicarle un pouquiño así á xente, xa ten casi a totalidade do ancho da maceira, desa rama, totalmente aberta, e o que fai é como abrir para fora a corteza toda do árbol e deixar a intemperie a parte interior do árbol, que é por onde corre a salvia, tal. Entón, o problema que esa rama de onde está o hongo
para arriba, non vai a facer ben a fotosíntesis, non vai a ter uns bons produtos, non vai a ter boa masán, bueno, neste caso unha masanxeira, as follas tampouco non lle vai a chegar os nutrientes, co cal non van a ter clorofila, non van a poder facer fotosíntesis. Neste caso, xa lle digo que non o trate siquera, que corte polo san, porque ten un furado importante e o único que vai a facer é aumentar cada vez máis. E cando o corte, que corte polo san, o sea, como uns 4 centímetros por debaixo de onde está o chancro, e deixar o resto da masanxeira que siga avante. Pero moito ollo, ese cacho que lle quita non deixa de ser un hongo. Os hongos proliferan por esporas, o sea, que se reproducen por esporas. Si collemos ese tronco e o deixamos na horta, vamos a deixar que quede invernando e para a primavera vamos a ter alegremente como máis hongos proliferando pola nosa horta. Co cal ese tronco, pa leña, pa queimar, pa fogueira enseguida, que ora ven o frío, que o queime, porque tratar eso é casi xa imposible. De feito, isto estou segurísima que foi por un corte que lle fixo, porque lle cortou unha rama que se ve perfectamente que a cicatrización non foi axeitada, por iso é importante que cando cortemos unha rama dun árbol, ben sexa porque nos molesta ou porque lle queremos podar ese cacho polo que sexa, que non sean períodos moi húmedos, porque ao igual que nós, un árbol ten capacidade para cicatrizar, o sea, a naturaleza é moi sabia en todos os aspectos, pero se hai humedad, pásanos a nós tamén, se temos un corte nun dedo e témolo húmedo completamente, non cicatriza, entón necesita sequedad. E se o temos que facer en temporada máis estía, máis fría, máis húmeda, recordar que hai cicatrizantes para axudar a curar a ferida. Entón, pois nada, neste caso... Porque cando rompen por un temporal, ou mellor unha cola que rompe por un temporal, é bo facer eso, non? Bueno, unha cola que rompe por un temporal non ten un corte recto, máis ben esgasa. Iso é moito máis grave, porque un árbol xa non é capaz de cicatrizar da mesma maneira. Eu refiro a un corte limpo, seco, unha poda, ca tixeira, cunha serra. Un corte limpo, un árbol pode con el, un esgasamento... Igual temos que ir a mirar por outro, pero vais ao viveiro que non pasa nada, outro posicio. Imos con máis cuestións que nos chegaron. Mira, Celi Estramadouro desde Amoedo pregunta: nun vídeo de Nusca, mirei que botaba un limón con mofo, entendo eu. Sí, entendo eu. Na composteira. Sí. A pregunta é se non lle afecta, dito, mo ás miñocas. Sí. No, a ver, como tamén nós, por exemplo, no interior temos bacterias que son boas e hai bacterias que nos fan daño, non? Bueno, neste caso, nunha composteira, nunha vermicomposteira, todos os bichos son benvidos, todos menos, bueno, roedores, porque senón van a facer outra cousa, non van a descompoñar. Neste caso, as formigas van a atacar as lombrices, ou sea, van a comer. As formigas comen miñocas. E na vermicomposteira non as queremos, porque non son boas, porque nos van a atacar o produto que temos ali criando, non? Entón, as formigas así, rapidamente así, tal, un día si queredes profundizamos, é que as formigas para teren unha boa armonía no seu formigueiro crían un hongo. Hai un hongo que o crían elas. Sin ese hongo non sobreviven, porque se alimentan dele e necesitan para o bo funcionamento. Entón, o moho que teñen os cítricos, naranxas, limóns, pomelos, ese moho que é como a verde azulado, que conocemos que é como uns peliños que manchan os dedos, é como o principio activo da penicilina, de feito chamase penicilina. O sea, que ese mofo é bo. Dependendo para que mollarte, non podes botar nunha ferida túa, por exemplo. Pero neste caso, as formigas sin querer van a andar por riba dese moho e van a levar para o seu formigueiro. Ese moho, co principio activo de penicilina, vai a atacarlle o hongo das formigas. O hongo morre e as formigas entenden que ese sitio non é bo para viviren. E o que fan é marchar sin matárelas, sin lle faceres daño a nada e sin botar venenos na vermicomposteira. É unha maneira de ahuyentar as formigas de un xeito super ecológico. É válido tamén para cando tes formigas no chan, nos frutales, nas... Vale, poñemos un limón con mofo ali e tal, marchan as formigas. Non tan exactamente, o sea, eu porque é moi exacto metelas nunha vermicomposteira, as formigas van a pasar por aí porque é moi pequeniño o sitio. Se ti, por exemplo, imagínate unha rincloeira de masanseiros e tes formigas no chan, poden chegar a facerlle daño porque escarban de tal maneira que lle deixan as raíces un pouco á intemperie. Entón, non é pousarlle ali a naranxa como esa marcha, así non funciona, porque elas non teñen atrayente para iren ali. Entón, o que faz neste caso é sumergilas en un balde con agua
e o moho, pero automáticamente despréndese da fruta, que está media descomposta, e queda na parte de arriba da agua. Ti esa agua remésela, bótalo nun frus-frus, un chischisme deste de tal, e sulfátalo por donde están. Por todo o cacho, por toda a horta, imagínate que son 10 metros ou 20. Entón, o moho, o hongo, queda, ou sea, a penicilina, o hongo ese verde, queda impregnado por todo, desa maneira, así que pode ser máis efectivo. Moi ben. Imos darlle resposta a outro inte, por certo, que vou lembrar o número de WhatsApp, para a próxima semana, porque esta xa non nos dará tempo, pero de cara a seguinte semana, 627-751962, 627-751962, ou senón tamén chamada ao canto aquí a Radio Galega 981-540-979, 981-540-989. Imos a Maite con máis dúbidas. Pois mira, máis dúbidas sobre o kéfir, que sobre o kéfir. Ese que a xente está moi interesada. Di Madalena, quería saber se o kéfir do leite feito na casa pode tomar unha persoa que padeza osteoporose e que outros produtos naturais podería tomar, que lle vayan ben. Vale, eso é profundizar demasiado, é meterse en que lle vai ben a unha persona con unha enfermedade ou con tal, é meterse en camisas de 7 varas que non me pertenecen porque teño medo a non facelo ben. Eu o que podo dicir é que é un alimento fermentado que a casi todo mundo lle senta ben. Por que digo casi? Porque pode haber xente que lle faga daño. Por exemplo, as persoas inmunodeprimidas, o sea, que teñen enfermedades inmunes, non lle vai ben, non o poden tomar. Outro día preguntaba a unha persona se lle iría ben a unha nena de 3 aniños tomalo diariamente. Non é a miña responsabilidade responder a eso, entonces, dixolle, mellor a pediatra, vai che responder mellor a pediatra. No caso da osteoporose, pois non sei e non son cousas que é mellor non contestar se non son da túa envergadura. Si, sempre. Xa vamos preguntar a... De todos os xeitos, calquera alimento que queiras introducir na túa dieta sempre ten que ser con precaución, ainda que esteas sano sanote, quero dicir, porque sempre nos pode facer daño en alguna maneira ou interferir en algún medicamento que esteamos tomando. Entón, mellor sempre ao médico. Estupendo. Pois outra consulta que nos fan sobre o picante. Ai, que me gusta a mí o picante. Di que ten guindilla, tamén algúns pementos de padrón xa grandiños. Como fago para secalos? Así podería disfrutar deles todo o ano. Claro, ainda que piquen, que lle gustan. Que lle gusta o picante, claro. E que ademais o picante é como o enfatizante do sabor dos potajes e dos pucheiros e das faladas e esas cousas, non? Para mí tamén é como esencial, é como que lle falta algo se non ten o picante. É que mellor maneira de aplicarlo con cousas que teñas ti na casa, non? Por exemplo, pois eses pimentos de padrón de final de temporada que piquen que levan o demo, pois eses son vos. Como secalos? Fixen aí pouco vídeo, claro, porque estamos na temporada de ir recollendo xa os últimos. Si son así un pouco máis grandes, tipo pimento arnoia, piquillo, padrón, tipo padrón, calquera deses que son así máis ben pequichiños, eu colgo fago unha restra. O sea, fago unha restra, collo unha agulla grande, un fío un pouquiño resistente, e fago unha restra, sin apretalos moito, porque hai xente que os apreta moito, isto necesita aireación absoluta, e casi que non toquen un no outro, hai que deixar unha separación de ao menos 2 centímetros ou 3 entre rabo e rabo de pimento. Ollo, nunca furar o pimento, solo o rabiño de arriba, porque se furamos o pimento corremos o riesgo de que se vai a pudrir. De todos os xeitos, ainda que os enrestres, sempre vai haber un ou dous que se pudran. Vas estando pendiente a valos quitando. Poden che aguantar anos, o sea, hai moitísimos tipos de pimentos que se fai isto, que se fan restras. As ñoras, por exemplo, que de feito comercialízanse secas, non verdes, poñense a secar. O sitio sempre ten que ser moi aireado, que non lle dé o sol directamente, porque non queremos que se deshidraten rapidamente, senón que sigan un proceso como de desnaturalización da agua que ten dentro, pouquinho a pouco, ao seu ritmo, non? Aireado, e despois témolo durante anos. E se son guindillas tipo pequeniña, eu esas non as enrestro, simplemente en riba dun papel, que se absorbente sempre lle vai a axudar. Pousados ali nunha esquina de encima onde non lle dé o sol tampouco, e cando están secos que se poñen como castañiño, rojo oscuro, así como un agranatado, só os podemos guardar en un recipiente pechadiño. E así se temos picante para todo o ano. Que maravilla! Que genial! Mira, temos aquí
Di esta mensaxe a toda a equipa da tarde. Estou contentísima de que siga Nusca colaborando Eu con tamén. vos. Pois nós non podemos dar máis. Eu tamén. Bin, para min ter unha horta é algo terapéutico. Ter atopado a unha galega como ela, que foi unha grande sorte, e di que este ano tive moi poucas mazás golden. E es que collín teñen bo aspecto por fora, pero están comidas por dentro. Encontro uns gusanos brancos e moi pequerrechiños no corazón. Moi Que pequerrechiño. podo facer para tratalas? Podo botalas ao compós ou debo evitalo? Teño moitas dúbidas porque froitas e verduras para compostar por sí. Teño moitas dúbidas. A ver, que o recoño, A ver. O recollo aquí o isto. Claro, teño moitas dúbidas sobre as froitas e verduras para compostar. Que se podan compostar, claro, bueno, eu entendo, Porque ten medo de, porque ten medo de propagar enfermidades, fungos, pragas e demais. Aí está a cousa, aí que está. tiene que resumir un pouco. Sí, bueno, entendino. O problema do gusano da masán, neste caso, bueno, que afecta a frutales que son de pepitas. O sea, masán, pera, pero tamén lle pode atacar, por exemplo, o membrillo, que tamén desta época, non? Así que empeza no otoño, ou incluso no nojal e outros. O sea, é un tema un poquinho máis largo, e gustaríame abarcalo ao mellor para o próximo día, pero en canto ao de botar a composteira, As froitas e verduras. si, froitas e verduras, sempre cando non tuveron fungos, a composteira. Os fungos non son bons na composteira porque os fungos reprodúcense por esporas. Cando non lle son as condicións climatológicas axeitadas, hibernan, o sea, están aí latentes, non pasa nada, quedan quietos co cal na composteira tamén. A composteira non chega a ter unha temperatura, todos sabemos, non? Ao compostar, fermenta. Ao fermentar, colle unha temperatura, pero nunca é tan alta como para matar unha bacteria ou un hongo neste caso, non? Entón, se tuveron enfermedades de hongos, a composteira non. Desfacémonos delas de outra maneira, ou queimándoas ou tirándoas á basura. Ou se lle queredes moi mal, ou se lle pudades. Non, porque che van a vir igual para orde, non sei por que dicen eso, non o fago. Unha broma. Pero, por exemplo, no caso das frutas, do gusano da masán, tamén fai ben preguntar, porque neste caso o gusano da masán é o gusano que falamos aí atrás dos cítricos, acordadevos do gusaniño blanco? Tampouco pode ir á composteira, porque é un tipo de gusano que o seu ciclo de vida é de hibernar tamén. O sea, ten como, non vai de adulto, polilla, a polilla pon ovos, os ovos salen gusanos, métense dentro da fruta, cómena, pasan por 5 estados larvarios dentro da fruta, e despois sale o chan, e hiberna no chan, en forma de gusano, para cando lle ven a temperatura axeitada na primavera, pupa, e convirtese outra vez en unha mariposa, en unha polilla, non? Entón, que pasa se boto esa masán no composteiro? Que non lle vai a facer mal ningún, el vai a seguir o gusano nos seus 5 procesos larvarios, cambia de muda logo, non? Vai sendo a larva cada vez máis grande, cada vez vira un pouquiño como máis color rosa, hasta que cando abrimos a masán e a vemos como rosadiña, non? Así. E se chega a facer o gusano a última pupa, queda no composteiro hasta que chegue a primavera. O sea que estamos sementando a mellor o mismo bicho. Entón, neste caso, o dos bichos, que as limpe, que as pode comer, que as limpe, que faga unha compota ou así, e que as coma. Pero fora do árbol canto antes. Tan pronto llevémolo furado, o bicho é imposible de matar. É imposible, porque xa está dentro da masán. Entón, bueno, como tratalo sería con feromonas, con atrayentes, con trampas cromáticas en rojo, con trampas con feromonas e con pegamento, sabes que hai trampas que teñen como unha capa como a de pegamento, e despois pos o atrayente que pode ser de feromonas sexuales para a femia, para atrapar os machos, ou de comida, o sea que resende como a masáns maduras, por exemplo, para que entren machos e femias no seu estado de mariposa, que dura moi pouquiño, o sea que é moi difícil de tratar. Non é difícil, pero hai que estar moi pendiente, non se pode deixar a la buena aventura. Entón, pois, eso, con trampas. Ao final sí que me daba tempo. Sí, mira, quedanos unha un par delas. A ver, sí. Bueno, queda unha. A ver, aquí...
Estive levantando suculentas e topeime con isto nas raíces e na terra. Mandan fotos. Serán fungos? Que lle boto? Xabrón potásico? Sí, xa, vinha foto. A foto ampliada? Sí, pero a foto está genial. E pide 2 horas de programa. Bueno, para acabaría moi cansa, Nuska. 2 horas igual serían moitas. Non chegan tantas preguntas, chegan moitas, pero tantas tampouco non chegan. Pero mira, na foto, porque eu intentei ampliar, cando me mandaste dese tal, perde como moita calidad. Entón, non chego a ver moi ben, teño dudas, poden ser dúas cousas. Pode ser un tipo de hongo blanco que non vai a facer daño ningún porque prolifera e ademais, alrededor da foto, vese que debaixo da suculenta, que está bonitísima, por certo, ten como se fora fibra de coco, porque isto pareceme como fibra de coco, e turba, e tamén cachiños de madeira, en descomposición. Iso é fantástico para as suculentas, pero o que fai é tamén proliferar ese hongo, porque debaixo da suculenta non dá o sol. Hai sempre unha humedade continua, é favorable, pero non é un hongo malo, a non ser que tuvésemos, mi madriña, toneladas, que non vai a ser o caso. Ou poden ser micorrizas, o sea que as micorrizas son como se foran. A simple vista parece como unhas raíces diminutas, pequeniñas, con aspecto de tela de araña, pero como se fora algodonosa, como moi peludiña. As micorrizas, vistedes a película de Avatar, que como que todos os vegetales están comunicados entre sí, bueno, pois as micorrizas son as que consiguen que toda a naturaleza estea conectada entre sí, nos bosques profundos máis aínda, claro. Que bonito. Si é isto, o sea, se son micorrizas, benvidas son, porque traballan en simbiosis ca planta na que viven, porque a micorriza non é capaz de facer a fotosíntesis e alimentarse da fotosíntesis da planta. E a planta, á súa vez, vese beneficiada pola micorriza porque lle aporta humedad, alimento, e así. Xa chegamos ao final. A semana que ven máis, Nuska, grazas. Nuska Chousa, coa nosa horta particular aquí na tarde, son as 5.